Batista. Aquí. Dylan Varela. Aquí. E Julia Ramilo. Aquí. Moi ben. Son representantes de cuarto, quinto, sexto do CIP Alfredo Brañas. Os seguintes: Elena Carracedo, Santiago Martínez e Bruno Pazos. Aquí. Tamén cuarto, quinto e sexto do CIP Ramón Otero Pedrallo. Sabela Lucero, Pedro Calviño e Xavier Rey, Aquí. de cuarto, quinto e sexto do CIP de Callón. Jimena Felípez e Alba Vázquez, de primeiro e segundo de ESO do IES Agra de Leborís. E aquí á miña dereita, Lucía Lamas, Raquel Castiñeiras e Lucía Pérez, que son voceiras do EPE. Bueno, benvidos a todos a este pleno, que sodes os integrantes os que ides a levar as riendas deste segundo pleno infantil que se celebra no Concello de Laracha. Bueno, saudar tamén ao profesorado presente e agradecerlle o traballo realizado por parte dos distintos centros de ensino para que estas nenas, nenos e adolescentes poidesen preparar as súas propostas e hoxe estemos aquí todos celebrando este segundo pleno. Tamén a todos os que nos están seguindo por streaming. Queremos darlle a maior difusión posible a este acto. Acompáñame na mesa que fai de secretaria Rocío López, que é a concelleira de Sanidade, Servicios Sociais e Igualdade, que é de secretaria, e tamén quero saudar os resto de compañeiros de corporación, as familias que nos acompañades, os alumnos que hoxe están participando neste pleno infantil e que son de cuarto, quinto e sexto de Callón. Creo que en total son 33 alumnos destes tres cursos de Callón e tamén aos profesores que os acompañan. E quero tamén darlle a benvida ás tres profesoras de Sicilia, que acabamos de ter unha reunión con elas, que están participando nun programa Erasmus no centro de Callón. Tamén saudar aos alumnos do EPIA que están hoxe formando parte do público. Por iso, benvidos a todos, os que estades aquí, aos que participastes para poder preparar este pleno e aos que nos están seguindo desde os centros escolares ou desde as súas casas. Que importancia ten este pleno? Pois este pleno ten importancia, primeiro, que é o segundo pleno. Tivemos o primeiro, creo que foi no mes de maio, non, secretario? 23 de maio. O 23 de maio. E, bueno, creo que é un tema importante que os nenos, nenas e adolescentes poidades participar e expresar e comentar as vosas inquedanzas e o que vos gustaría que se fixera nos vosos centros escolares ou no Concello en xeral. De acordo? Bueno, vamos entonces. O tema principal que imos a tratar hoxe refírese aos parques infantís no Concello de Laracha. Temos en todo o Concello 22 parques infantís, distribuídos en distintas zonas, e temos en todas as parroquias, excepto a parroquia de Coiro, que é o proxecto seguinte que vai para a construción dun novo parque infantil. Pero non só a construción do novo parque infantil en Coiro, senón o arranxo de outros 5 parques, que é o de Vilaño, o do Cruceiro de Lendo, o da Porta Santa en Pallosaco, que está ao lado do Centro Sociocultural, e tamén o que está na Praza do Concello. O sea que son, en total, 5 actuacións en parques infantís. E queríamos, recordar os puntos do orden de día que imos a tratar. Primeiro, resume do primeiro pleno da infancia e adolescencia do Concello de Laracha, como decía Rocío, que se fixo o 23 de maio deste ano 2025. Dar conta do recoñecemento de Laracha como cidade amiga da infancia. E a remodelación e a construción dos parques infantís, e cerraremos con rogos e preguntas. Entón, dou a palabra a Rocío
facer un resumen do que foi o primeiro pleno. Volvo a dicir, moitas gracias a todos por estar aquí, benvidos, espero que citara a todo o mundo. E nada, esperemos que sea de voso grado, e eu creo que vai resultar moi positivo escoitar as iniciativas que nos van a plantexar. Por eso, gracias a todos por estar. Bos días a todos. O pasado 23 de maio celebrouse o primeiro pleno da infancia e adolescencia do Concello da Laracha, no que falamos sobre a remodelación do edificio interxeracional, coñecido por todos como edificio de servicios múltiples. Neste pleno participaron 19 nenas, nenos e adolescentes de cuarto, quinto, sexto dos 3 CEIPs e de primeiro e segundo da ESO, así como representantes do EPIA, do Espacio de Participación da Infancia e Adolescencia da Laracha, que viñeron ata aquí, á Casa da Cultura, en representación de todos os nenos, nenas e adolescentes do noso Concello. A ese primeiro pleno da infancia e adolescencia trouxeron os vosos compañeiros e compañeiras diferentes propostas para a distribución, decoración e usos das diferentes aulas do edificio interxeracional. Delas tomamos boa nota desde o Grupo de Goberno para telas en conta á hora de facer as obras. Podemos dicirvos que estamos traballando nelas porque queremos que todas aquelas que sexan factibles se fagan realidade e en algunha imos precisar da vosa axuda. Vou enumerar algunha para recordalas. Decoración das diferentes salas acordes ás actividades que nelas van levar a cabo. Por exemplo, decorar as paredes da aula de informática con debuxos da temática, nas salas de atención temperá, decoración con debuxos infantiles, pictogramas, globos, na aula de Educa en Positivo, colores cálidos que faciliten a concentración, na aula do EPIA, decoración con grafitis, mobiliario que permita facer reunións de traballo, ter momentos de lecer, crear un club de xogos de mesa, enciclopedias de xogos para que os nenos e nenas ensinen xogos actuais aos maiores e os maiores ensinen xogos de antes á rapazada, sesións de contacontos dos avós para os nenos, decorar as paredes con fotos de historia e lendas na cafetería, actividades de zumba, cociña, un espazo onde poder reunirse a mocidade. Moitas destas propostas non poden ser de momento unha realidade porque as obras do edificio comezaron en setembro e para a decoración e equipamento co mobiliario aínda quedan uns meses. Por iso, non vos podemos amosar resultados neste pleno. Non obstante, nós seguimos traballando en todas esas propostas vosas e antes de decidir farémosvos algunha consulta. Farémosvos chegar a través dos representantes do EPIA e a través dos colexios algunha convocatoria para algunha xuntanza e que poidades tanto vós, os que estades aquí, como os vosos compañeiros e compañeiras que non puideron vir e que seguro algúns nos están vendo polo streaming axudarnos a elixir. Tamén escoitamos naquel pleno outras propostas nas que xa estamos a traballar para poder poñer en marcha porque para elas non precisamos dese edificio interxeracional, porque as actividades interxeracionais poden levarse a cabo en moitos lugares, en calquera parroquia. Queremos organizar contacontos de avós, que os avós ou avoas de algún de vós ou de algún dos vosos compañeiros veñan contar contos, lendas aos nenos, nenas e adolescentes da Laracha. Outra vez imos precisar da vosa axuda. Quen coñece avós ou avoas que poidan contar contos? Seguro que moitos de vós. Como non lo podedes facer saber? Pois nun buzón de suxerencias que imos deixar nas bibliotecas da Laracha, Pallosaco e Caión. Ali poderedes deixar tanto as suxerencias para os contacontos como calquera outras ideas que suxeristes nese primeiro pleno ou calquera que se vos poida ocurrir. Ese buzón tamén será para que deixedes ali calquera desas propostas. Hasta aquí o resumen do primeiro pleno. Moi ben. Pasamos ao segundo punto que configura a orde do día, que é dar conta do recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia. O pasado luns 24 de novembro, a Secretaría Permanente de Cidades Amigas da Infancia recoñeceu a 19 municipios de toda España como cidade amiga da infancia. 2 deles están en Galicia e un deles é a Laracha. Este é un recoñecemento ao compromiso do noso Concello cos dereitos da infancia. UNICEF recoñece os concellos como cidades amigas da infancia porque están comprometidos coa defensa dos dereitos da infancia mediante a toma de medidas concretas e a escoita das súas opinións na toma de decisións. Este recoñecemento anima as localidades a crear contornas máis seguras, protectoras e participativas que beneficien
o pleno desenvolvemento da infancia, aliñándose cos principios da Convención dos Dereitos do Neno. Na liña destes principios de UNICEF, desde o Concello, elaboramos un plan local da infancia para o que se contou coa participación dos nenos, nenas e adolescentes de todos os centros escolares do municipio e que foi aprobado polo Pleno da Corporación no ano 23. Nese mesmo ano, tamén se constituíu un espazo de participación da infancia e adolescencia, o EPIA, que se reúne cada 15 días en no que tedes cabida calquera de vós, calquera nena, neno ou adolescente de 9 ata os 18 anos. Fai uns meses, en maio deste mesmo ano, celebramos aquí mesmo o primeiro pleno da infancia e adolescencia, outro espazo onde poder escoitarvos. Nese pleno ratificábamos cos compañeros que naquela ocasión estiveron aquí como portavoces de toda a rapazada da Laracha a solicitude a UNICEF do recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia. Hoxe, 2 de decembro de 2025, celebramos o recoñecemento da Laracha como cidade amiga da infancia e comprometémonos a seguir traballando polos dereitos da infancia tendo os nenos, nenas e adolescentes no centro das nosas propostas. Noraboa a todos, porque este recoñecemento non sería posible sen a vosa participación, implicación e compromiso. Eu quería añadir gracias de verdade a todos os que participastes, porque é un recoñecemento importante para o Concello de Laracha, para os nenos, nenas e adolescentes actuales e para un futuro, porque a idea é que poidamos seguir mantendo este recoñecemento. De feito, vais a facer a entrega dentro dos días en UNICEF en Madrid, creo que é por unha duración de 4 anos. De 4 anos, e, bueno, a partir de aí, pois, hai que poñer moitas actividades en marcha para que a Laracha, pois, siga contando, como un dos concellos como cidade amiga da infancia, porque, a verdade, sabedes que son moi pouquiños a nivel, en Galicia, só 2 que se acaban de recoñecer, e moi poucos a nivel de España. En España pasamos de 8.000 concellos. O sea, creo que foron 19, non? Os que se otorgaron agora. Por iso, é un traballo de todos e moitas gracias en conxunto. De acordo? Pasamos ao terceiro punto, que é escoitar as vosas aportacións do tema central do día, que son os parques infantís. Neste apartado, pois, procedemos a coñecer as propostas de cada un dos centros e empezamos polo Colexio CIP de Callón. Teñen a palabra, en primeiro lugar, Sabela Lucero, Pedro Calviño e Xavier Rey, representantes do CIP Callón. Cando queirades. Bo día a todos e todas. Somos Xavier, Pedro e Sabela, voceiros e voceira do Colexio de Callón. E hoxe vimos aquí con moita ilusión para compartir con vos as propostas do noso centro para mellorar 2 parques moi importantes do Concello. O novo Parque de Coiro e o que xa existe ao lado da Casa do Concello. Queremos presentarvos as nosas ideas seguindo 3 eixes fundamentais: a seguridade, o desfrute e a inclusión. Empezo falando do que consideramos máis importante, a seguridade. Cando imos a un parque queremos divertirnos, sen medo a facernos dano. Por iso pedimos que non haxa nin pinchos, astillas, nin parafusos soltos, que todo estea ben colocado e revisado. No chan poñemos pavimento de coucho ou area limpa, porque se caemos amortigua e non doe tanto. Tamén nos parques nos parece importante que haxa boa iluminación. Así, no inverno, cando escurece antes, podemos xogar con tranquilidade. E como vivimos en Galicia, xa sabedes, choiva, vento e sol forte no verán. Por iso propoñemos que en ambos parques exista unha zona cuberta, con teitos amplos e resistentes, para poder seguir xogando sen mollarnos e para que no verán teñamos unha boa sombra. Deste xeito, os parques serían seguros todo o ano. Agora tócame falar da parte máis divertida, xogar. Queremos parques onde sempre haxa algo novo por descubrir. Por iso pedimos retos e xogos que motiven como pirámides para escalar, circuitos de equilibrio, tirolinas pequenas ou redes altas.
xogos para grupos, que fomentan a amistade, mesas de ping-pong, xogos de mesa xigantes pintados no chan, oca, tres en raya ou parchís. Propoñemos tamén fontes de auga potable, porque despois de correr dá moita sede. Bancos cómodos e mesas para merendar ou facer reunións. É algo que nos encanta, columpios diferentes, como vasoiras ou columpios dobres, para xogar en parella. En resumo, queremos parques onde nenos e nenas de todas as idades teñamos espazo para explorar, inventar xogos e pasalo xenial cada día. E para finalizar, quero falar dunha parte esencial, a inclusión. Para nós é fundamental que todas as nenas e nenos do concello teñan as capacidades que teñan, poidan xogar xuntos e sentir que o parque tamén está pensado para eles. Por iso pedimos xogos adaptados para persoas con mobilidade reducida, columpios con respaldos, ramplas anchas, chans completamente accesibles, elementos que non requiran só forza física para desfrutar. Para o alumnado TEA propoñemos algunhas cousas que axudan moito. Zonas tranquilas, con menos estímulos e cores suaves, sinalización clara, con pictogramas que expliquen para que serve cada xogo, elementos sensoriais, como pañas con texturas, rodas xiratorias ou instrumentos musicais suaves. E, sobre todo, espazos nos que poidamos participar, incluindo xogos cooperativos onde o importante non é competir, senón xogar xuntos. Así conseguiremos parques onde ninguén quede fora. Moitas gracias. Pasamos á seguinte intervención. Agora teñen a palabra Elena Carracedo, Santiago Martínez e Bruno Pazos, representando o CIP Ramón Otero Pedrallo. Ola, somos Elena, Santi e Bruno, os voceiros de cuarto, quinto e sexto de primaria do CIP Ramón Otero Pedrallo. Como sabedes, o noso colexio é un dos máis importantes do concello da Laracha, xa que somos arredor de 600 nenos e nenas. Nós vimos en representación de todos eles para trasladarvos as nosas ideas sobre as melloras que se poden facer desde o concello. Comezaremos dando as propostas para os parques novos. Pensamos que o chan do parque debería ser de caucho e materiais reciclados para que os nenos e nenas non se fagan dano. Tamén nos gustaría que houbese unha zona de intercambio de libros, onde poidamos coller ou deixar libros xa usados. Ademais, gustaríanos que o parque tivera unha zona para practicar deporte, unha tirolina, unha rede tridimensional, mesas, bancos e unha fonte para beber. Tamén nos parece importante que unha parte estea cuberta, xa que na Laracha chove moito. Para rematar cos parques, estaría ben que teñan unha decoración bonita con debuxos infantís. Ata aquí foi todo en relación as propostas para os parques novos. Agora eu vos vou a trasladar as ideas que tivemos en relación ao noso colexio. Creemos moi urxente unha reforma ou mellora dos baños do cole, cambiar as cisternas, poñer villas novas, etc. Se fose posible, gustaríanos que se construíra unha pequena cuberta desde o edificio de educación infantil ata o comedor para que os nenos non se mollaran nos días de choiva. A nós tamén nos encantaría que construísen unha tirolina na zona nova do patio, sería moi divertido. Gustaríanos mellorar os accesos ao colexio e a seguridade do alumno, poñendo beirarrúas e un paso de peóns. Tamén pedimos un carril bici ata o cole co seu aparcamento para bicicletas. Agora, a miña compañeira Elena trasladaravos as propostas para o concello en xeral. Pois falando de bicicletas, encantaríanos que houvese un punto de alquiler de bicicletas e incluso de patinetes. Unha piscina exterior para os días de calor ao lado da piscina municipal. Tamén auga quente para as duchas do pabillón municipal. Que arraxen o chan das pistas e o parque canino e que para as aldeas de Laracha suxerimos que poña máis iluminación e en algún punto en concreto, como en San Román, pintar un paso de cebra dos chalés á farmacia. Isto é todo por a nosa parte. Moitas gracias por escoitarnos e esperamos que tomedes en conta as nosas peticións. Moitas gracias. Gracias. Pasamos a ver, siguiente turno, Elías Lista,
Dylan Varela e Julia Ramilo en representación do CIP Alfredo Brañas. Bueno, o meu nome é Julia, como dixo o alcalde, vou falar dos parques e dos lugares de entretenimiento da xente de Laracha e de outros lugares. Como dixo o CEIP de Caión, en Laracha chove moito, precisamos pois que haya canchas cubertas con techo para que a xente, cando choiva, que sole ser en moitos meses, vaya a divertirse igualmente. Como eu chamo Dylan, como ben dixo o alcalde, digo, agora os parques que fan son moi pequenos, porque os tobogáns que fan agora son pequenos e non baixas tan rápido, baixas despacio. Pois que hagan los parques máis ampliados, porque ahora los hacen moi pequeños, porque, por ejemplo, los parques que hacen... Sí. Máis grandes. Algo máis? Tobogáns máis grandes. En conclusión, parques que tengan en cuenta todas as edades de niños, non solamente de niños Máis de baja edad. Moi ben. Perfecto. Voso compañeiro ten algo? Non? Despois? Vale, pois pasamos... Moitas gracias. A seguinte intervención, gracias aos representantes do Alfredo Brañas, pasamos á intervención dos representantes do IES Agra de Leborís, Jimena Felípez e Alba Vázquez. Bos días a todos e todas. Eu son Jimena Felípez Párez, de primeiro da ESO do IES Agra de Leborís. Eu son Alba Vázquez Gende, de segundo da ESO. Hoxe estamos aquí en representación dos nosos compañeiros e compañeiras para chegar as nosas opinións sobre a remodelación do Parque do Concello. Consideramos que a renovación deste parque é algo moi importante, posto que é un lugar onde tanto os nenos e as nenas de A Laracha como as persoas maiores poderían pasar moito do seu tempo libre e é importante que, polo tanto, se adecue ás necesidades e peticións da xente da Laracha. As ideas concretas que queremos aportar aos estudantes do Instituto Agra de Leborís para que se teñan en conta a hora de realizar a renovación do parque son as seguintes. Nos gustaría que o parque contase cunha zona cuberta para nos días de choiva poder disfrutar igualmente do parque resguardándonos da choiva do frío. Gustaríanos tamén que o parque contase con bancos e zonas nas que poder estar sentados e xuntarnos con amigos. Consideramos moi importante tamén que as proximidades do parque houbese bares ou máquinas expendedoras para poder tomar algo mentras pasamos o día no parque. Tamén nos gustaría que o parque contase con fontes de auga potable e con baños públicos que estean ben cuidados e limpos. Nos gustaría que houbese unha zona con mesas e bancos para poder xuntarnos e que se dispoña de cargadores e enchufes para poder cargar os aparellos electrónicos, como os móviles, así que como houbese unha rede wifi gratuita para poder conectarse. Dentro do parque sería ideal que houbese unha zona dedicada para o deporte, onde poder xogar ao fútbol ou a outros deportes. No referente aos xogos dos que dispoña o parque, gustaríanos que houbese un tobogán grande en forma de espiral e unhas tirolinas que vayan dun extremo ao outro do parque. E unha zona con area e casetas de madeira para os máis pequenos. Gustaríanos que o parque tivese distintas zonas para que se poida disfrutar todo o mundo, desde nenos pequenos ata persoas maiores. No referente ás cores, gustaríanos que o parque tivese pintado de cores vivos e alegres. Ademais, consideramos que sería moi importante que o parque estuvese ben iluminado e ben cuidado. Sabemos que estas peticións conllevan unha responsabilidade e por iso comprometémonos a cuidar o espazo do parque e a respetalo, tanto o mobiliario como o propio espazo. Isto significa non deixar basura e lixo polo chan, cuidar o mobiliario do parque, manter as zonas limpias e respetar as distintas zonas de coidado.
Moitas gracias por escoitarme. Moitas gracias, representantes do IES Agra de Leborís. E, por último, pasamos aos tres representantes do EPIA, Lucía Lamas, Raquel Castiñeira e Lucía Pérez. Cando que irades? A ver, deixo un segundo. Bos días a todos e a todas. Somos o EPIA e presentámonos como Lucía Pérez, Raquel Castiñeiras e eu, Lucía Lamas. As primeiras nombradas veñen do IES Agra de Leborís, agaseu, que estudo no CEI Potero Pedrallo. No día de hoxe, 2 de decembro de 2025, celebramos este segundo pleno da infancia e adolescencia para propoñer as nosas inquedanzas e propostas sobre as melloras do noso municipio, como é a Laracha. Nas últimas reunións saiu o tema das reformas dos parques, os cales teñen desperfectos e algúns chegarían a ser moi peligrosos, polas humidades e o óxido. Ao ser a mocidade do pobo, preocupámonos polo futuro dos máis pequenos. Por iso, hoxe, ademais de falar da renovación do parque do noso concello e da creación do parque de Coiro, engadiremos ideas para futuras propostas necesarias para ditas melloras. Bos días, son Raquel e falarei sobre a reforma da praza do Concello, que agora mesmo está en fase de remodelación. A súa vez, tamén se reformará o parque que se encontra xusto ao lado. Pedimos, con algo de exixencia, como ben escoitei o resto das propostas, zonas cubertas, xa que en Galicia chove con regularidade e así os máis pequenos poden desfrutar dunha tarde divertida sen ter necesidade de quedar na casa. Tamén, no mundo no que vivimos, temos máis poboación de mascotas que de cativos. Por iso, é unha suxerencia ter espazos para as mascotas, para aquelas familias que conviven cun compañeiro canino, gatuno, etc. Sería boa idea ter un bozón de ideas de cambio para comentar desperfectos dos parques, sempre e cando sexan con seriedade e que non se empreguen para asuntos que non son formais. A parte, propoñemos uns paneis de información sobre como e con que idade se pode utilizar os elementos para o ocio e o desfrute dos laracheses. Falando da familia, é saudável uns grupos de tutoría emocional entre alumnos maiores e pequenos para entender como se sinten ambos para resolver conflitos ou simplemente para aprender todos xuntos en familia. E por último, como no parque que está ao carón do centro de saúde existe unha tirolina, propoñemos unha cama elástica integrada no chan para que esta non saia voando coas rachas de aire. Bos días, son Lucía Pérez. Para comenzar, o novo parque de Coiro, considerando que non temos moitos habitantes menores de idade ou incluso nenos pequenos, propoñemos un parque simple adaptado para todas as idades. Un tobogán de plástico evitando que sexa de metal polo perigo que poida supoñer o calor do verán, ao igual que sexa de cor clara pola mesma razón. Uns columpios que non teñan apertura no centro polo que sea máis fácil a súa rotura e non podamos mancarnos. E por último, un balancín con muelles limitados para unha persoa. Resulta máis barato económicamente. Tamén añadiremos algunhas papeleiras para manter a limpeza axeitada e unha boa hixiene. E uns bancos para a maior comodidade das persoas acompañantes. Como remate da nosa intervención, agradecemos ao Concello da Laracha unha vez máis a oportunidade de participar neste segundo pleno e por todo o que fixo e por todo o que fará para que nós poidamos expresarnos con liberdade e teñamos quen nos escoite, que iso é moi importante. Ser escoitados non é unha necesidade, é un dereito. Moitas grazas. Moitas gracias. Moi ben, pois a verdade é que gracias polas vosas aportacións, son moi interesantes de todos os 4 centros escolares e de representantes do EPIA, e eu quería decirvos que si vamos ter en conta a maior parte das vosas peticións. De acordo? Creo que é necesario e resúmese pois nun apartado que os primeiros que interviron, que foron do Colexio de Callón, que se resume pois en 3 palabras: seguridade, desfrute e inclusión. Eu creo que iso que é fundamental, neso 3, pois que podemos ir incluindo. Primeiro, seguridade, é fundamental. Os parques teñen que contar con todo tipo de seguridade, tanto para os nenos máis pequenos como para xa os nenos tan pequenos, un pouquiño máis maiores, non? Entón, aquí quería, pois, para dicir, é verdade dicir que ás veces o material, ás veces de madeira, falabades das tillas, esos desconchados, por iso van as melloras na maior parte dos parques,
independentemente do novo que vai ir en Coiro. As sustitucións vamos ter en conta pois, o tipo de material e as cores que estades expoñendo nas vosas propostas. Disfrute é fundamental. Un parque para disfrutar. Os usuarios do parque teñen que ir ali a disfrutar e ser un lugar de encontro entre os máis novos e tamén os papás e os avós que van con vós e que tamén que teñen que estar cómodos, seguros e ter os elementos necesarios para poder tamén eles disfrutar con vós no parque. Xogos adaptados ás distintas idades. Creo que é outro tema que se repetiu nas exposicións de todos, non? Ás veces pensamos, pois, independentemente que a inclusión que é necesario, pois, ter xogos adaptados para que todo o mundo poida participar, pero tamén recoñecemos que ás veces cos parques que van moi centrados en edades moi temperadas, en edades de nenos moi de pouca idade. Hai que facer, pois, incluir nesas propostas, nesas novas actuacións, pois, que haxa elementos de xogo, pois, para edades xa un pouco maiores. Polo resto, hai algunha previsión xa de parque coberto como vai ser a proposta que temos para o parque que vai ao lado da Casa do Concello que están nestes momentos en obras. E, según haxa medios e disponibilidade, iránse estudiando o resto dos parques para ir metendo xogos que acabades de comentar con estas características e ao mesmo tempo tamén espacios onde podamos cubrir, estudiar o tema dos tobogáns, é dicir, que falamos un pouco, creo que se tocou o tema de tobogáns un pouco para a xente xa un poquinho máis de edad, falando de 12, 13 anos, de acordo. E, bueno, eu un pouco, pois, quero agradecervos as aportacións, a verdad que son moi valiosas, creo que estudiastes o tema a fondo e que nos deixades os deberes moi interesantes ao Concello. Por iso vamos tratar de, donde haxa posibilidad, pois as distintas propostas que nos fostes facendo, pois que se vayan tendo en conta. Volvo a incidir, inclusión, disfrute e seguridade. Creo que se resume nesas 3 palabras que foron que se abriu o turno de intervencións. Moitas gracias e abrimos un novo turno de intervencións. Se alguén quer aportar algo máis ao que expuxestes. A ver, empezamos por Callón. Só referido aos parques, despois entramos en rogos e preguntas. Agora xa o dos parques xa fixeron as súas intervencións. Para rogos e preguntas. Pasamos aos rogos e preguntas para que expoñades todas aquelas outras propostas que traídes. Pois seguimos o mismo Colexio de Callón. Agora gustaríame compartir algunhas propostas que pensamos especificamente para Callón, o noso pobo. En primeiro lugar, pedimos que no paseo marítimo haxa farolas máis grandes e máis resistentes, porque as que hai agora rómpense con facilidade e ás veces queda pouca luz para pasear cando xa é de noite. Tamén creemos que sería moi útil poñer redes novas e fortes na pista de fútbol, para que o balón non saia continuamente e así podamos xogar mellor e con máis tranquilidade. E outra idea que nos gustaría é crear un parque para animais, para que as mascotas poidan correr e divertirse nun espazo seguro. Eu vou a continuar con máis propostas para que Callón siga mellorando. Pensamos que sería moi interesante organizar visitas guiadas para o turismo, porque temos moita cultura, historia e paisaxes que ensinar ás persoas que nos visitan. Tamén propoñemos que os mariñeiros de Callón poidan facer obradoiros de pesca para transmitir os seus coñecementos e tradicións ás nenas e nenos e tamén á xente que queira aprender. E, por último, algo que necesitamos moito é cubrir a pista deportiva para poder usala tamén cando chove e, ademais, facer unha pasarela que una o colexio coa pista cuberta para evitar cruzar zonas perigosas e non mollarnos cando imos ata ali. Estas serían as nosas propostas para seguir mellorando Callón. Para rematar, queremos darvos as grazas pola vosa escoita e pola oportunidade de participar neste pleno municipal. Foi un auténtico prazer estar aquí, porque, sí, as nenas e nenos temos moito que decir, que propoñer e que aportar ao noso concello.
Moitas grazas. Gracias a vos. Moitas gracias a vos. Ben, eu quería ir contestar, pois xa, según vos decir individualmente por cada colexio. Vamos a ver, farolas, é verdade que temos varias veces por roturas de farolas. Estás estudiando, decir, un sistema de farolas que den a iluminación que é necesario para poder andar polo paseo marítimo de noite, que, bueno, a ver, pois pediremos aos vándalos que non se ceben con callón como veño facendo últimamente. Perdón, vamos a cambiar o sistema de iluminación. As redes da pista polideportiva, si vas a cambiar as redes, estás facendo conveniente, pero, vamos, é necesario, con ese deterioro tan frecuente, pois irlas cambiando cada pouco tempo. Pois, iso vai seguir facendo. Vais a estudiar o mesmo tema dun parque para os animais. Unha proposta dunha área para mascotas ou un pouco así parecida á área canina que temos aquí na Laracha. Era un pouco o que pretendo. Bueno, visitas guiadas de turismo. Estánse facendo xa visitas guiadas. É verdade que, ao mellor, iso ten que chegar máis ao colexio, é que tamén podedes participar nese tipo de visitas guiadas que se organizan en Callón ou, de acordo ca dirección do centro, pois o mesmo que hai xornadas que se fan de limpieza de praia, de ver un pouco o estudio do propio entorno, pois tamén as visitas guiadas que se poden organizar de acordo ca dirección do centro e tamén os obradoiros. Iso que sí é interesante que a propia xente que traballou no mar relacionada ca pesca, pois que poida impartir algún curso, as atadoras, os mariñeiros, os mariscadores. Bueno, pois falaremos ca propia cofradía, ver que posibilidades hai de que tamén se fagan eses obradoiros sobre a pesca. Perdón. Cubrir a pista polideportiva xa é un tema máis complicado porque a pista non cumple as medidas reglamentarias para ser unha pista para calquer tipo de actividade deportiva como pode ser fútbol sala, balonmán, tal. É unha pista exterior dun colexio, pero non medidas dun pabellón coberto. De aí, sí, estou mirando o director, pois que si vai haber algún cambio, que se vai a iniciar pois a reforma do edificio de Callón onde está o que eran as antiguas escolas da INSA, onde está o centro médico. E tamén se vai facer un cambio, a verdade é que polas modificacións educativas que hai, pois é necesario dispoñer de máis espacios dentro do propio colexio. E xa vimos onde estaba a antigua biblioteca, eso vai se convertir no espacio para madrugadores e tamén para o novo Consello Escolar. De acordo? O sea que así, novo comedor escolar. Por eso, así tedes máis, aí vai haber o espacio que se está utilizando dentro do propio centro, vai quedar libre para ter pois outra aula totalmente disponible para as necesidades do ensino do centro. Por eso, madrugadores e novo comedor para o edificio da INSA que está con porta accesible ao propio patio do colexio. De acordo? Contestado desde Callón? Ben, pois pasamos ao seguinte, que era... Otero Pedralla. Otero Pedralla. Que xa expuxeron antes algunhas das... Sí, eran todas. Eran todas? Eran todas. Bueno, pois daquela vamos a... Eu xa fun apuntando por aquí o que viñe do Otero Pedralla, principalmente era a accesibilidade andando ao propio colexio. Sí. Bueno, sí, aí hai un plan... é un plan municipal de desarrollo de mobilidade urbana. Bueno, aí temos pois algún proxecto xa en marcha e según haxa de medios pois irase facendo. Primeiro, hai un proxecto presentado de novo acceso ao colexio, aquela zona que vistes que estes días que estiveron traballando ali fora. Iso vai ser todo un aparcamento novo onde van ir os autobuses e os pais ou os que levan os coches particulares para levar os alumnos ao centro. Iso vai ser nova entrada ao centro, totalmente acondicionada con aparcamento para autobuses, con iluminación, e tamén temos un proxecto de construcción de novas beirarrúas que van dar ao colexio Otero Pedralla. É verdade que é o colexio de máis alumnado, ten 600 alumnos nestes momentos, e consideramos que é necesario pois
que esa mobilidade que sea máis cómoda tanto para os pais ou para os avós que vos acercan ao colexio no coche como para o transporte escolar. Hai outros temas que se plantexou, como é deixar enlazado cunha pasarela coberta desde o edificio ou o área de infantil hasta o comedor. Eso está plantexado á Consellería de Educación, que é quen ten realmente as competencias e quen pode acondicionar esas obras. E con respecto aos parques infantís, pois trataremos de facer as melloras necesarias, ainda que non van neste proxecto, que van os 5 parques, pero sí, hai un mantemento, ter os elementos de xogo nas mellores condicións posibles. Non sei se me quedou algunha cousa, supoño que me quedaría moito. Non? Non. Moi ben, pois grazas polas preguntas. E pasamos ao seguinte, que era o Colexio Alfredo Brañas Pallosaco. Pois podese facer máis carriles bicis por parroquias, por máis parroquias, para poder ir en bici e pasalo ben, facer exercicio. Eu propoño para o noso colexio goteras do noso pabellón, xa que pasamos moitos días en facer gimnasia polos problemas de goteras e temos moitos periódicos colocados onde hai charcos. Tamén pedimos máis actividades extraescolares en máis aldeas ou parroquias. Tampouco hai transporte dende o cole polas tardes. Por exemplo, para ir a unhas actividades extraescolares, a veces as nosas nais non nos poden levar, pois que hayan transporte ou algo relacionado con ir para as actividades extraescolares. Despois, queríamos que, en vez de que el campo de fútbol que tenemos en el colegio esté hecho de piedras, esté hecho de hierba artificial, porque cuando un niño se cae, pues deshace toda a rodilla. Esas sido as nosas propostas para mellorar a nosa convivencia na Laracha. Gracias. Moi ben, pois a verdade que propostas moi interesantes. O primeiro é o do pabellón, así que estamos tratando de poder corrixir todo o problema que estamos na coberta, e tamén da condensación, porque que se forma condensación está a pista moi resbaladiza e moitas veces non é o tema das goteiras, senón é da propia condensación. Meter esos sistemas de ventilación, de aireación, pero non chegan a funcionar todo ben que quixéramos. Con respecto a carriles bici nas parroquias, é un tema interesante, bonito, costoso e moi difícil de facer. Pero, a proposta é, desde logo, que é interesante. Estamos con un proxecto, que se comentou antes, que é un proxecto de turismo que estamos con distintos concellos tamén da nosa comarca para ver a posibilidade de introducir o sistema de alquiler de bicis. Falábase tamén de bicis e de monopatíns, de patíns, non? Sí, foi aquí. Moi ben. Bueno, pois eso sí, estamos estudiando a ver as posibilidades que temos de poder poñer eso en funcionamento. É algo que se está tratando. Bueno, o do transporte das actividades, eso é moi complicado. Hai cerca de 40 actividades directamente organizadas polo Concello que se poñen en marcha agora no mes de outubro, se fixeron, non? Moitas van enfocadas a propios rapaces da vosa idade. Pero poñer transporte para poder desplazarse ás parroquias ou facelas no colexio, poñer un transporte para que os nenos veñan ao colexio e vai e tal, iso económicamente non o podemos. Iso é moi difícil. É moi difícil podelo levar a cabo. Eu animo-vos a que participedes nas actividades. E que nos pidades, aquelas que vos gusten máis, se non están postas en funcionamento, pois que se estudaría cales serían as que poñer as que vos gustaría. Campo de fútbol. Ahora mesmo, o primeiro proxecto que vai ir para o colexio de Pallosaco
é un edificio para o novo comedor. Non vai ser só para o comedor, vai ser un espacio onde se poden facer actividades ou reunións con vós e tamén cos vosos pais e ao mesmo tempo para o comedor. O campo de fútbol, para dotalo de erva sintética, temos unha valoración feita, pero o campo ten que reunir condicións de superficie para ter un campo que se poida utilizar para que se poidan celebrar non só utilizalo os alumnos do Colexio Alfredo Brañas, senón que fora do horario escolar, pois que se poida utilizar pois por equipos de fútbol, pois de categorías inferiores ou de ou para campo de entrenamento. Iso significa estáse facendo unha modificación do plan urbanístico para vincular máis terreno ao Colexio de Pallosaco para poder facer un campo cas medidas reglamentarias. Iso se pasou a primeira fase de exposición pública. Creo que están todas. Ten razón, que aquel campo non está en condicións de utilizar. Pero tampouco hai problema se algún día tedes unha competición, non só durante recreos e tal, se hai que organizar algunha competición de fútbol tal, o campo de Porta Santa é un campo municipal que está a vosa disposición para poder utilizar. De acordo? Independentemente do que organicen os clubs de fútbol. Máis preguntas? Non. A ver, pasamos agora ao Agra de Lobres. Para rematar, imos a facer algunhas propostas que consideramos que poderían ser beneficiosas para o Concello. Nos gustaría que arranxasen as pistas e as redes das porterías, que se arreglen as aceras, arranxar o polideportivo, a máis outros pabellones, que ao longo do Concello se coloquen casetas para os cans e gatos callejeiros, facer un mercadillo na plaza do Concello que se realice unha vez ao mes, dispoñer de máis bares, restaurantes e chucherías. E, por último, que haya máis farolas, porque hai calles que quedan a oscuras. Moitas grazas pola vosa atención e por contar con nós para este pleno. Moi ben, moitas gracias a vos. A verdade que son propostas, algunha que sí, que se vai poñer en marcha. Temos solicitado o arranxo das pistas que están detrás do IES, pero o pabellón, pois temos que mirar cales son aquelas medidas máis rápidas ou necesarias no pabellón do IES. O tema das casetas ou tal para cans abandonado, temos que estudiarlo a ver se é factible. Despois, bares e cafeterías é un tema de iniciativa veciñal, privada, particular. Non sei, pois, se nos gustaría, cantos máis locales de comercio se poidan crear, montar en todo o territorio municipal, benvidos sea. E o tema das farolas, pois estudiaremos, incluso con vos, cales son as rúas que vedes que é necesario que se poña mellor iluminación pública. De acordo? Boas propostas, moitas gracias. E pasamos ao EPIA. Aquí tedes moito apuntado, a ver. Creo que non trouxeron ninguna. Trouxestes algunha proposta? A ver, Raquel, veña. Pois nós máis ou menos como o CEIP, o sea, dixémolo máis ou menos todo, e máis ou menos generalizado tamén como que propuxeron o do IES, o das pistas, que o suelo que é moi resbala e manca moito, as rodillas sobre todo, se caes, rodillas en general, o corpo, pois nada máis ou menos generalizado todo o que expuxeron os compañeros. Moitas gracias. Non tedes máis. Bueno, moitas gracias. O tema das pistas é un tema que se lle dou volta vaise cambiar por completo, tanto o peche, a rede, vaise facer algún acceso peatonal tamén aos outros xogos de calistenia, e vaise cambiar o chan, que é o máis urxente. Das dúas pistas que hai, vaise cambiar o chan as dúas pistas. E tamén, pintouse un mural nos muros que hai de acceso entre a praza e as pistas, pero no resto fixeron aí
grafitis e tal. Vamos a ver se os propietarios desos muros nos permiten preparalo e seguir facendo murales aí neses muros no frente das pistas. Bueno, eu supoño que esperaríades contestacións moito máis largas, moito máis tal. Eu que quería era darvos as gracias, normalmente, pola vosa participación. E animarvos a que participedes no EPIA. Temos representantes do EPIA participando no pleno, representantes do EPIA aí entre o público, pero sabedes que o EPIA é un órgano no que podedes participar todos os alumnos hasta os 18 anos. Por eso, animarvos, sabedes que hai reunións cada 15 días no que se tratan estes temas. De acordo? Bueno, pois moitísimas gracias a todos. Gracias a todos que estades aí no público, aos que nos estiveron vendo desde as súas casas ou desde os centros escolares e, sobre todo, aos participantes neste segundo pleno infantil. Creo que é unha experiencia moi positiva e queremos, desde o Goberno Municipal, pois agradecervos as vosas aportacións que son moi valiosas e que se van ter en conta. Levantamos a sesión? Pois moitas gracias.